En decembro deste ano, el Nosa debería pechar as súas instalacións en Lourizán debido, por encima de todo, ao incumprimento dunha normativa europea. Pero dende esta empresa continúan coa súa loita para permanecer neste espazo e agora veñen de pedir á Xunta de Galicia a supramunicipalidade do seu proxecto sectorial, unha medida ante a cal o BNG se opón rotundamente. Recordamos que cando se fixo a declaración de incidencia supramunicipal de Ence, el Nosa quedou fora. Quedou fora porque tiña plazo de caducidade polo sistema tecnolóxico empregado. A empresa comprou material de derribo. Comprou material de derribo porque comprou unha empresa cunha tecnoloxía que había que deixar sabendo que tiña caducidade o emprego desa tecnoloxía, aínda que logo houve prórrogas. Sabe que con esa tecnoloxía non podería continuar, entón compran material de derribo a prezo de derribo e agora queren, pola porta de atrás, chegar a un acordo co PP e coa Xunta para continuar nun espazo que se ten que recuperar para o dominio público e para o uso de todo o mundo. Con esta medida, segundo os nacionalistas, ponse en evidencia que o PP e o Goberno da Xunta apoian a esta empresa privada que incumpre unha normativa do Concello e a legislación europea. E nos pensamos que isto responde a un deseño xa perfectamente argallado, amañado, a un plan preconcebido, negociado entre a Xunta e a empresa para consolidar, para mantela nesta ubicación, en contra, desde logo, da legislación vixente, en contra tamén do posicionamento e da normativa urbanística do Concello de Pontevedra. O BNG cree que os prazos son moi xustos para aprobar a incidencia supramunicipal, pero dende as filas nacionalistas son conscientes de que todo pode acontecer neste caso. Por esta razón, loitarán e esgotarán todas as vías sociais, legais e políticas contra a continuidade del Nosa na ría de Pontevedra.